Boas, hoxe vamos a explicar como registrarnos na páxina da Biblioteca da Deputación da Coruña. Abrimos o noso navegador. E aquí na barra de direccións poñemos Biblioteca da Deputación da Coruña. E damos a intro. Van salir os resultados e escolleríamos a segunda opción. Vale. Seguimos baixando hasta atopar esta entrada, a Biblia da Coruña aberta. Pinchamos nela. Seguimos baixando e aquí onde pon solicitude pinchamos. Ábrenos lá noutra páxina e como imos ter que encher cos nosos datos aquí, ímola descargar. E descargámola no escritorio para que nos sexa máis fácil para atopar. Vamos a guardar e non olvidar. Como vedes, está aquí guardada. Abrimos con 2 clics e agora só sería encher cos nosos datos. Aquí iría nome e apelidos, vale? Carné de socio, se o temos. Se non o temos non pasa nada. A biblioteca a cal pertencemos, o teléfono e o noso correo electrónico. Vamos baixando. Aquí sería a data de hoxe e teríamos que guardar o documento. Para iso imos aquí e ímolo guardar outra vez no escritorio, é dicir, vámoslo sobreescribir. Pinchamos aí e ímolo guardar co mesmo nombre co anterior. Así, reemplázalo. Decimos que sí. Agora, se cerramos na X e volvemos a abrir, vedes que están os datos que nos pusemos. Unha vez feito isto, mandaríamos por correo asunto a esta dirección. Xa eles despois se encargan de darnos de alta e xa se poñen en contacto con nós por correo electrónico.